Días amigos, hoxe vou facer un monólogo sobre as batas. Porque as batas é unha prendiña que non sei por que nin por que non, pero está como en desuso, como que pasou de moda. Eu preguntaríalle aos grandes gerifaltes da moda, valga a redundancia, por que a bata pasou de moda. Unha prendiña, mirade, tan ben feita, eu diría que hasta elegante, para salir á calle mesmo, para ir comprar o periódico, ou para ir comprar unha barrecha de pan, ou para recibir a túa moza ou a túa familia, se te veñen visitar á casa. Porque estas, ademais, é moi cómodo. Ti colles e pros unha camisa, unha camiseta, un pantalón, un chándal, tal, e telo que combinar, porque o negro non pega ben co verde, e o marrón non pega ben co amarillo, e o naranja non pega ben co azul. Ti colles, pos unha prendiña de arriba a abaixo, e de abaixo a arriba, co mesmo coloriño, un coloriño para todo. Non hai mellor cousa que unha batiña, home. O albornoz tamén, outra prendiña moi boa. Son prendas de arriba a abaixo, dunha peza. Non hai que romperse nada a cabeza con elas. E non sei por que están en desuso. Eu vou na poñer outra vez en uso. Vou intentar introducila no mercado, a través destes vídeos e desta publicidade que lle estou dando. E espero que vos sigades o meu exemplo e volvades a usar a bata, que é unha prendiña moi feitinha. Amiguiños, puñedia, sobre todo ahora no inverno, que quenta ben, así por rigores deste tempo, e xa me diredes, veña, cuá, cuá, cuá.